Os Espazos Emprende, unha iniciativa enmarcada no programa Lidera da Xunta de Galicia, transformarán os actuais centros xove ou casas da xuventude nun lugar para que a mocidade poida crear e desenvolver iniciativas emprendedoras e innovadoras. Espazos Emprende. Espazos Emprende ten un obxectivo prioritario que é a creación dunha rede de apoio á empregabilidade xuvenil, onde pretendemos que a xuventude sexa a protagonista da transformación positiva do territorio a través do fortalecemento das súas capacidades individuais e tamén grupais, a través de, como decía, dun compromiso co seu territorio máis próximo, co seu ámbito territorial máis cercano, e un compromiso co emprendemento e, polo tanto, un compromiso con Galicia. Segundo apuntou a responsable do Departamento Autonómico, impulsarase a viabilidade destes proxectos mediante a realización de actividades de titorización, formación e entrenamento persoal. Unha iniciativa coa que o Goberno galego afirma querer facilitar a adaptación e a colocación de 500 mozos no mercado de traballo. Coa utilización dos espazos xove, pretenden establecer un punto de inicio que dé lugar a actividades sociais, culturais e, evidentemente, emprendedoras. Un espazo dirixido a facilitar, a poñer mecanismos e ferramentas para que a mocidade, para que a xuventude, neste caso de Ourense, poida iniciar a súa actividade empresarial, poida non só actividade empresarial, sino actividade social ou cultural. O que queremos é ceder esos espazos para ceder protagonismo á xuventude. Unha iniciativa que conta cun presuposto de preto de 1,5 millón de euros e que se executará en principio ata decembro de 2019, pero que é posible que se amplíe no tempo, segundo apuntaron, para poder finalizar todas as iniciativas, actividades e programas que leva implícito este proxecto.